darlle os parabéns ao BNG por organizar estas xornadas. A nova política lingüística do PP de total agresión contra o galego e de imposición do español ven precedida de que nunca o Partido Popular promoveu medidas reais tendentes á normalización lingüística. Todos os avances, por cativos que fosen, son consecuencia da loita e da mobilización en prol do noso idioma. A súa política lingüística sempre se baseou en rexeitar e non acreditar no comportamento diglóxico da sociedade galega. Daí a acuñación de termos como bilingüismo armónico, equilibrado, amável, que agochan a pretensión da sustitución lingüística total, que buscan evitar a visibilidade do conflito lingüístico latente para continuar perdendo falantes e justificar así que de maneira natural e por propia vontade os galegos e as galegas abandonamos o noso propio idioma. Na práctica, baixo unha aparente inocuidade, xuxace unha política lingüística altamente nociva para o futuro do noso idioma, que non asume nin que o galego é a única lingua propia de Galiza, nin que o galego ten que ser a lingua oficial, nin sequer disfrutar dos mesmos dereitos que o español, nin que non hai avances na normalización en contextos diglóxicos como o noso sin conflito lingüístico. Desta idea participa tamén o PSOE en boa medida e todo o aspecto político españolista tanto no campo político como no sindical. Todos os gobernos do Partido Popular tiveron tamén un denominador común, o incumprimento total, por tímidos que fosen, dos avances legislativos en relación á normalización. A mobilización desde diferentes ámbitos do nacionalismo, a predisposición naquel momento do director xeral e o convencemento, tamén hai que dicilo, de certos sectores da cultura oficial da gravidade da situación social do noso idioma, fixo posible a aprobación no Parlamento por unanimidade de 2004 o Plano Xeral de Normalización que de aplicarse e de desenvolver en toda a súa extensión suporía, sin lugar a dúbidas, un importante avance neste contexto tan preocupante para o noso idioma. Coa chegada do BNG ao goberno, o Partido Popular iniciou unha nova etapa sin precedentes de fobia e obsesión permanente contra o noso idioma, coa que pretende acelerar o proceso de asimilación lingüística total, sabedores de que o camiño máis eficaz para avanzar na españolización é minguar a nosa autoestima e conciencia como galegos. Sen lugar a dúbidas, fomos reféns da política lingüística de total inanición e indolencia que o PSOE aplicou mediante a Secretaría Xeral de Normalización Lingüística, pois nin siquera se tomaron as medidas necesarias para desenvolver o Plano Xeral de Normalización. O PP aproveitou esta circunstancia, respondendo a unha estrategia marcada desde o Estado, e iniciou unha ofensiva sen precedentes contra o noso idioma. Aparece Galiza Bilingüe, da que participan tamén persoas vinculadas ao PSOE, levase a cabo a primeira manifestación contra o galego, o Club Financiero de Vigo chega a afirmar que a imposición do galego é un impedimento para asentar empresas no noso país, levanse a cabo as campañas de que o castelán corre perigo na Galiza da imposición do galego e tamén aparece o manifesto castelán, lingua común de todos. O PP, coa chegada ao goberno, márcase como obxectivo político prioritario retirarlle tamén ao galego todo o resorte legal. A única lingua con dereitos é o español, e reducir o seu uso para conseguir a súa exterminación, sabedores de que o futuro do idioma vai parello ao futuro de Galiza como pobo. Trátase de excluído ou de reducilo de usos e ámbitos sociais e subordinalo sempre ao español. Por iso se volta ao uso do bilingüismo nas comunicacións da Administración, é dicir, facelo inútil e inservible, e, sobre todo, facelo irrecoñecible e innecesario entre a mocidade para asegurarse a súa total desaparición. Para iso, no canto de dotalo de máis dereitos, trátase de sostenerlle os poucos que ten. Modifícase o artigo 35 da Lei da Función Pública. Non se aplica nin se desenvolve o Plano Xeral de Normalización nin o Decreto 124 de 2007 de uso e promoción do galego no ensino. Propónse a modificación á baixa da Lei de Normalización Lingüística e anúnciase a desaparición do galego no proxecto da Lei de Comercio. Se nos fixamos no sistema educativo, este continúa coa súa función españolizadora e colonizadora, tanto desde o punto de vista cultural como educativo. Os currículos continúan de costas ao que somos e ao que nos configura como nación. Así se explica a desgaleguización da educación e a contribución da escola á perda de usuarios da nosa lingua.
A total carencia de interese e vontade de normalización da administración, apoiada por unha inspección educativa reaccionaria antigalega, a pouca estabilidade dos cadros persoal nos centros, a falta de mecanismos para comprometer e incentivar o profesorado, o desleixo na súa formación e, fundamentalmente, o incumprimento constante da legislación prescritiva a prol do noso idioma explican en boa medida o estado actual do ensino do galego. O relaxamento, a acomodación, a falta de tensión do profesorado máis concienciado tamén contribuíron a esta pasividade que tanto dano comportan para unha situación diglóxica como a nosa. A promulgación do Decreto 124/2007 de uso e promoción do galego no ensino, consensuado co PSOE, suporía de aplicarse en toda a súa extensión unha valiosa ferramenta para avanzar no uso do galego no ensino. Mais unha vez publicado, o PSOE desentendeuse totalmente da súa aplicación. Non se puxeron ni en marcha as comisións territoriais de coordinación, nin se lles facilitou o apoio suficiente aos equipos de normalización, nin se desenvolveu o plano da formación do profesorado, nin se avaliou o resultado da súa aplicación, que, como é sabido, fixa as materias a impartir en galego, que como mínimo teñen que ser o 50%, incluída na educación infantil en contornos español falantes. Este avance legislativo, aínda que lonxe do monolingüismo, pois só situou o galego en pé de igualdade co castelán na escola, foi duramente atacado polo PP e as súas organizacións satélites que teñen a súa orixe en decisións políticas tomadas desde Madrid. Unha vez que o PP está no goberno, argalla unha enquisa fraudulenta cuxo resultado sabía de antemán, fundamentalmente polo peso do ensino privado concertado, para xustificar e apoiar a involución idiomática que é o obxectivo prioritario do seu goberno, concretado neste caso en derrogar o Decreto 124/2007 do uso e promoción do galego no ensino. En realidade, o que se pretende é promover e legislar para a desaparición do noso idioma. Como se pode entender senón que se pretende derrogar un decreto co único que establece como prescritivo e co 50% das materias do ensino non universitario se teñen que impartir en galego e co alumnado, ao rematar os seus estudos, debe ter competencia lingüística nos dous idiomas. Somente, desde posicións que aspiran a aniquilar o idioma propio, poden falarse de imposicións. Como todo o mundo sabemos, o único idioma imposto na Galiza ao longo da historia foi o español, mentres que o galego foi proscrito, expulsado do sistema educativo e de outros ámbitos durante séculos e ainda hoxe continúa a estar nunha posición relegada, nin sequera goza dos mesmos dereitos que o español e segue a ser a lingua desfavorecida e marxinada no contexto de diglosia e non de bilingüismo que sofre Galiza. Toda esta campaña de fobia e de desvalorización do galego xa produciu os seus efectos perniciosos ao rearmar atitudes españolistas tanto no profesorado como nas familias, ao reforzar posicións do profesorado belixerante con o noso idioma, incentivar os prexuicios e o desprestixio e estimular ao profesorado a que non se esforce nin se preocupe nin o máis mínimo para cumprir a legislación vixente. Acúsasenos os que defendemos o idioma invertindo a realidade, pasando de vítimas a culpables da crispación lingüística, até tal punto que hai persoas que acreditan este discurso e asumen parte das mentiras difundidas. Situación que acaba por se converter nun debate entre defensores do idioma, onde por unha parte, como boa vítima do maltrato, asume a mentira e erra na confrontación, esquecendo que estamos nunha involución alarmante e que compre recuperar moitas das ferramentas empregadas con anterioridade. Evidentemente, falamos dunha visión ansiosa en procurar apoios onde nunca os houbo e que só servirá para favorecer o proceso de exterminio diseñado polo Partido Popular. As prioridades políticas do PP, nos primeiros días do goberno, céntranse, como xa dixemos, nunha persecución obsesiva contra o idioma. Así, derroga, suprime ou modifica toda norma na que o galego teña algún recoñecemento. A máis da anunciada derrogación do decreto do ensino, liquida as galaescolas, retira o requisito do coñecemento do galego para obter unha licencia por estudios, suprime as axudas ás aulas de educación infantil que viñan desenvolvendo un proxecto de escolarización en galego, anula no currículo de educación infantil a obrigatoriedade de que nos centros de contorno español falantes o ensino ten que se vehiculizar como mínimo nun 50% en galego, liquida a obriga de realizar unha prova de lingua galega para acceder á función pública e aparece o bilingüismo amável nas comunicacións, correspondencias e propaganda da Consellería de Educación. Son moitas as frontes que o PP ten abertas contra o galego.
e, polo tanto, contra o avance da conciencia nacional. De todos os días, teñen previsto presentar o contradecreto, que se fundamentará na voluntariedade da súa aplicación, na reducción das materias a impartir en galego, cuxa escolla pode recaer en boa medida nos consellos escolares dos centros e, polo tanto, máis facilidade para o seu incumprimento, na liberdade, entre aspas, da escolla do idioma, tanto por libros de texto como para o uso do idioma por parte do alumnado nas materias a ensinar en galego. E tamén pola posibilidade de crear unha rede de centros trilingües, en detrimento do galego e con grave prexuízo para o alumnado con maiores dificultades na aprendizaxe e menor rendimento escolar. Tiñamos en conta que a segregación do alumnado en diferentes centros según a súa preferencia lingüística das familias sería totalmente ilegal segundo o artigo 13 da Lei de Normalización Lingüística e inviável tamén económicamente e organizativamente. Mas non debemos de perder de vista que a proposta do futuro decreto pode deixar aberta a posibilidade de que na práctica haxa os centros privados concertados que impartan exclusivamente no noso idioma a materia de lingua e literatura galega. Todo indica que a enquisa sobre o uso do galego no ensino non lle reparou os resultados e réditos políticos que prevía. Por iso, todo o que activemos e mobilicemos atrancará as súas pretensións. Baixo ningún concepto debemos caer en maniobras confusionistas, negociacións ou consensos que supoñan o máis mínimo retroceso do conseguido até agora. Pola contra, debemos marcarnos como prioritario dar o debate para concienciar da necesidade inaplazável de que o galego conte cos mesmos status co español na Galiza, o dereito a usalo e o deber de coñecelo. Só así superaríamos a difícil situación da nosa lingua e a folla de ruta para a plena normalización sería adecuada. Para rematar e a modo de conclusión, debemos, por lo tanto, exixir e efectivizar a aplicación do Plano Xeral de Normalización aprobado por unanimidade no Parlamento Galego en setembro de 2004 para garantir o dereito a usar o noso idioma en todos os ámbitos e expandir o uso social e dotalo de todos os dereitos lingüísticos. Tamén constatamos, máis unha vez, que o sistema educativo continúa coa súa función españolizadora na medida en que é maior o número de alumnos que chega á escola falando en galego que o que se mantén tanto na súa estadía como unha vez abandonado o sistema educativo. A pervivencia e normalización do noso idioma comporta que todo o ensino se ten que vehiculizar en galego, agás as ensinanzas dos outros idiomas. Mas neste momento supón un chanzo significativo no proceso de normalización debido á grave perda de falantes entre os nosos rapaces e dun cumprimento permanente da legislación do uso do galego no ensino, a aplicación e desenvolvemento do actual Decreto 124/2007 de uso e promoción do galego no ensino, nomeadamente na obriga de impartir como mínimo o 50% das aulas en galego e na elaboración dun plan de formación para o conxunto do profesorado. En consecuencia, rexeitamos a pretensión da súa derrogación en calquer rebaixe do seu contido e exiximos a súa total aplicación para este curso escolar. Exiximos tamén da Xunta de Galiza que desista da súa permanente obsesión de persecución contra o galego concretada até de agora, entre outras, na realización dunha enquisa fraudulenta e perversa para disminuir a presencia do galego no ensino, na liquidación das galescolas, na eliminación do currículo de educación infantil do contornos castelán falantes da obriga de utilizar o galego como lingua de comunicación na ensinanza, como mínimo igual que o castelán, e na modificación da Lei da Función Pública para exixir a obriga de coñecer e ter competencia lingüística en galego para acceder á función pública. Compre, pola contra, activar medidas en lugar de abandonar o sistema, o idioma, a lei do máis forte, procurar acadar o dereito de usalo e o deber de coñecelo, única maneira de promover a súa normalización. É necesario a acumulación de forzas e vontades para promover, apoiar e realizar diferentes accións e reforzar a mobilización social, co fin de obrigar ao Goberno galego a cumprir e ampliar a actual legislación normalizadora. Compre tamén sensibilizar e concienciar a sociedade da grave situación pola que atravesa a nosa lingua e a necesidade da súa normalización que pasa polo dereito a usalo e o deber de coñecelo como cuestión fulcral para o futuro do pobo galego. Moitas grazas.